Benvidas de novo, benvidos a esta segunda parte. Imos empezar rapidamente. Sabemos que hai un número de persoas que irán incorporándose pouco a pouco porque costa traballo repartirse para tomar café, pero bueno, imos intentar ir respetando os tempos e rematar no momento que teñamos previsto no programa. Fago unha presentación moi breve de Jesús, Merino, Nita Rivas e Javier Rouco, que son os tres membros dunha asociación que sei que é moi ben coñecida por moitos e moitas de vós, porque levan moito tempo, moitos anos traballando neste proxecto que se mencionou na conferencia anterior de pasada. O movimento, eu adoito chamar máis que nada un movimento de renovación pedagóxica, un movimento de moito interese, de filosofía para nenos e nenas, e que bueno, hai unha longa tradición de traballo xa en Galicia e ben coñecida no resto de España e en outros lugares tamén. Non puido estar, xa sabedes, Carmen Loureiro, que é un personaje absolutamente imprescindible neste grupo, pero están estas tres personas que representan magníficamente a súa aplicación nas aulas e están eles tres en particular porque Javier traballa con nenos de infantil, Nita traballou sempre no ámbito da educación primaria, bueno, sempre, traballou en varios ámbitos, pero maiormente ven para contar tamén un pouco a aplicación desta mirada no ámbito da primaria, e Jesús no ámbito da educación secundaria, desde a súa disciplina, a filosofía, pero con a mirada da filosofía para nenos que é moito máis interdisciplinaria e abarcadora, que non entende tanto de disciplinas. Así que, sin restarlles máis tempo, dou a palabra primeiro a Javier, non? Que empezas ti. Bueno, boa tarde. Encantado de estar aquí, gracias por convidarme e encantado por poder compartir algunhas cousiñas que facemos na clase con moita ilusión. O meu alumnado ten menos de 30 anos, eso queda claro. Platón non sei que diría ao respecto, pero teñen menos de 30 anos, concretamente teñen 3, 4 e 5. E con todo, pois facemos como fixo Joseph Beuys no ano 69, non? Nos pintamos de mel, nos poñemos pan de ouro, collemos unha lebre morta no regazo e intentamos explicarlle o que é a arte. El, supoño que Beuys o que pretendía era sinalar de que era imposible explicar a arte a ninguén e a unha lebre morta tampouco, e con esa idea de intentar filosofar, facer filosofía, axudar a pensar, mellorar habilidades de pensamento cos nosos nenos. Cando falamos de nenos pequeniños, nenos e nenas de 3, 4 e 5 anos, un pouco parece como se fose intentar respostar a esta pregunta, non? De como explicar a arte a unha lebre morta. Pois nesa liña imos. Explicamos. Que é pensar? A nos, aos mestres, as mestras, nos interesa moitísimo sempre ter unha chuleta, ter un mapa que nos axude a programar, que isto nos encanta. Unha cousa xa son os esquemas que nos van de inspección e demais, pero programar nos encanta, ter amarrado nos encanta, non? Ir programando, sabendo o que vai ir pasando. Pero se nos metemos un eido como o eido do pensamento, e con nenos e nenas de infantil, como programamos? Bueno, pois aí a filosofía sí que nos dá un mapa, unha cartografía que nos permite ir albiscando o que podría ser axudar a nenos e nenas pequenos a mellorar o seu pensamento, que sería simplemente non, sería o grande reto que nos tomamos, non? E sería como buscar ese mapa que nos explique, porque hoxe non puido estar Carmen, pero ela seguro que tería dito que o pensamento non está só na cabeza, o pensamento está por todas partes, está no corpo, e que en ese conxunto que somos de cabeza, corpo, mente,
é onde temos que intentar atopar esas habilidades de pensamento que axudar a mellorar ao noso alumnado, porque as habilidades xa as teñen. Eso non nos podemos arrogar esa pretensión de que se non fora por nós, non. Gracias a nós, moitas cousas, pero as habilidades de pensamento xa as teñen e as usan todos os días no recreo. En clase, pois, a veces sí, a veces non. Entón, aí, eses momentos que nós montamos estas sesións, sí que presumimos de que sí que nese momento están traballando dun xeito específico as habilidades de pensamento. Pensar podría ser calquera destas cousas, a parte invisible dos seres humanos, unha actividade inconsciente. Eles cando se lles preguntan, pero cando dormides pensades? Esa pregunta é difícil de respostar mesmo para nós, non? Eles teñen todavía ese diálogo interior, o verbalizan moitísimo todavía. Nos, cando os mestres e as mestras de infantil, cando vemos nenos que cando xogan falan, pensamos, bueno, esas cabezas van ben. O pensamento é a morada das ideas. O pensamento nos permite a linguaxe, a creación, o entendemento. A imaginación, como nos comentaba antes, como podemos lembrar a través de Miguel, a imaginación nos pode axudar incluso a mellorar éticamente, porque moitas veces as malas accións responden a non ter unha boa acción no repertorio para botar man del. Por aí serían as nosas dúbidas fronte á tarefa de intentar axudar ao noso alumnado a pensar. E este é o mapa que nos prestou Lippmann, un pouco modificado, pero este sería o mapa. Aí temos 5 columnas de habilidades de pensamento con un grupo de habilidades dentro que intentamos ir programando ao longo do tempo que os rapaces e rapazas están con nós, ir traballando. Ás veces porque nos apetece traballar un recurso, vemos que habilidade de pensamento podemos traballar, ou ás veces detectamos unha necesidade dentro do grupo, é un grupo que non, bueno, que lle costa algunha destas cousiñas, bueno, pois nos esforzamos aí. Porque, insisto, as habilidades de pensamento están xa. Están como estaban como decía Miguel Ángel, que estaban dentro, os esclavos estaban dentro da pedra, só había que apartar, e como di Miguel Ullán, un fantástico poeta, que o que fai é apartar as outras palabras e deixar o poema espido. As habilidades están dentro xa de nenos e nenas. Nós temos que axudar a potencialas, a melloralas. E como? Pois a través de preguntas. De preguntas que interrogan e que causan asombro, que causan fascinio. E volvemos a outras preguntas. Dunha pregunta á admiración. Así é como vamos cabalgando nestas sesións. Falando de preguntas, vamos a recurrir aos clásicos, que caramba. Vamos a ver un cachiño de Pipi. Porque menos desto... Está listo o sonido? Vamos a ver que lle pasa a Pipi cando vai ao cole. Ben sabedes, non sei se vos lembrades, que Pipi quería ir ao cole para ter vacacións, porque decía, é inxustísimo que eu non teña vacacións polo feito de non ir ao cole. Entón... Veamos tus conocimientos. Siéntate en ese pupitre de ahí, ¿quieres? ¡Claro! Bien, Pipi, dime, ¿cuántos son 5 y 7? ¿Es que tú no lo sabes? Yo sí. 5 y 7 son 12. Es muy sencillo. Pues, si lo sabes, ¿por qué me lo preguntas a mí? Quería saber si tú lo sabías. Ahora preguntaré a uno de tus compañeros y verás cómo responde. Tommy, si Axel tiene 7 manzanas y Lisa 9, ¿cuántas manzanas tienen entre los dos? 16 manzanas. ¿Y para qué quieren tantas manzanas? Si se las comen todas, les dolerá la barriga. Anika, te voy a poner un problema. Unos niños van de excursión y su madre les da 10 monedas. A su regreso solo les quedan 2. ¿Cuántas han gastado? A ver si sabes decírmelo. ¿Y por qué quieres saberlo? Se han gastado lo que han querido. Ese dinero era suyo. Su madre se lo dio. Eso es solo un problema, comprende. Es un ejemplo. Lo que ocurre es que la gente es muy curiosa. A nadie debería importarle lo que uno hace con su dinero.
Evidentemente, estas preguntas non son as que facemos nas sesións de filosofía, non? Moito melloraron en Suecia, por certo, non? O sistema educativo. Aquí, miren, ver. Por aí, vamos. Non preguntar o que xa sabemos que saben ou o que presupoñemos que non saben, senón preguntas que vayan da admiración á interrogación, por aí. Por exemplo, algún exemplo de situacións que se produciron na miña aula, non? Falando, contamos o conto do Sasí Pereré e, bueno, é un personaxe fascinante que hai que cazalo, bueno, seleccionamos posibilidades para cazalo. Podemos meterlo nunha gaiola, dunha patada, pero non se pode facer dano, que lle doe. E se lle poñemos un poquinho de tabaco para a súa pipa. Unha gaiola con tabaco e xa se mete dentro, sí. Enganchamos a gaiola a unha cinta e xa se mete dentro polo tabaco e cun foguete estoupa. Ou nun xoguete cerca da gaiola, ponse a xogar e xa está. Un oso tamén serve para atrapalo. Ven a comelo e chega un robot con patas para atrapalo cunha rede. Eran nenos e nenas naquel momento de 4 anos e enlazaban posibilidades. Escoitábanse e iban enlazando posibilidades. Ou definir, comparar e contrastar. Nun conto que manexábamos na aula aparecía un concepto complexo, acordadesvos da columna de conceptualización, un concepto tan complexo como o concepto de tenda, porque as tendas, tenda, como son as tendas? Bueno, había unha tenda si fora un súper, pero unha tenda, que será eso dunha tenda? Bueno, pois intentamos conceptualizar tenda. E ofrecimos diferentes posibilidades e eles tiñan que ir decidindo se esa tenda era a que eles conceptualizaban como a que aparecía no conto. E decían, non, esta ten moitas cousas, a do conto tiña que ter menos, e esta un pouco moderna, tiña que ser máis antigua. Esta está demasiado colocada, decían. Non, a do conto, como había un trasno polo medio, tiña que estar máis revolta. Non, esta non, que esta é de ricos, o tiñan claro, non, esta tampouco era esta tenda. Esta era a tenda que lles parecía, porque hai cousas e están colocadas, pero non hai moitas. E o duende pode facer aí algunha trasnada. É moderna, pero non demasiado. Bueno, esta era, dentro do seu concepto, estes rapaces, estes nenos e nenas, discutían e manexaban as fotos e argumentaban dentro do seu concepto de tenda cal era a tenda prototípica. Esta decían que era moi antigua, tampouco era. Exemplos e contraexemplos, dar semellanzas e diferencias, comparar e contrastar, outras habilidades, outro exempliño. Bueno, rojo como que? Como este, ou como este, ou como este, non? Que este ten moito laranxa, non? E aquí se nos abre a porta da selección de contidos, unha selección potente, sempre contidos que sean un referente cultural potente e que nos permitan traballar estas habilidades. Ou negro como o de Tiepolo ou como o de Klee. Ou eses mirasois como cales? Os de Van Gogh, os de Rivera, os de Gauguin. Ou escoitar o conto de un colibrí que tiña un traballo moi bonito, que era dar besos ás flores, e eles propuñan diferentes tipos de traballos bonitos, non? Desde facer poesía, ata atrapar ladróns, pero tamén era bonito traballar nunha boleira, non? Aí aparecían os seus diferentes exemplos. Ou narrar, describir e interpretar, non? Por exemplo, esta fantástica obra de Remedios Varo, titulala. Como se titula esta obra? Imposible adivinar. Vampiro vegetariano. Obviamente saen todo tipo de propostas, a cada cal máis disparatada e nunca se acerta. Outra reflexión, non? Interesante escoller tamén actividades nas que nos separemos un pouco de acertar. É imposible acertar. Temos un referente cultural potente, encima unha muller pintora e muller, silenciada, dentro do grupo dos surrealistas, e visibilizamos unha muller, presentamos unha obra potente e, encima, estamos un ratiño dialogando sin a presión de acertar, porque vai ser moi difícil acertar, e eles piñan volando que non se trata de acertar. E, últimamente, estamos moi enleados coas noticias, non? Que lle pasou a ese can, que lle pasou a ese mono porque ten un gatiño entre os brazos, e hipotetizamos moitísimo sobre as noticias. Ou que están facendo eses ciclistas tirando polo rabo dunha vaca, non era exactamente o rabo, pero bueno, en fin, ou que lle pasou a ese cabrito para estar subido a un lavabo. E chegamos á metacognición, atopamos este vídeo na tele, ou en YouTube, nos lo aportou unha familia, e era un elefante que pintaba estupendamente, e aí abriusenos a porta de como aprendería este elefante a pintar, e eles inmediatamente foron a como aprenderon eles a pintar.
E dende, bueno, eles tiñan claro que para pintar, para aprender algo había que practicar, que para aprender algo había que facelo mal ao principio, grande lección para os mestres e mestras, non digo nada, non por vós, nin por nós, pero por os que me viñeron hoxe, e que para aprender era moi importante estar ao lado de quen ensina. Tamén grande sabiduría, non? E logo aparecen as normas, é irremediable. O primeiro día non pos normas, pero o segundo fan falta, non? E aparecemos as normas, as representamos aí. E para rematar, eu quería rematar coas palabras de Chillida, non? Chillida, cando entrou na Academia de Belas Artes, fixe un discurso fantástico solo en torno a preguntas. El plantexou unha pregunta tras outra, tras outra, tras outra. Eso é o que nós estamos pretendendo dentro da noso traballo, non? Presentar preguntas. E detrás dunha pregunta aparece outra, outra, outra. E así vamos tirando, compartindo as nosas dúbidas e agarrando hipóteses que nos valen para unha temporadiña, larga ou curta. Ese cadro do vampiro vegetariano chámase outra cousa e nos dura un pouquiño e seguimos adiante. E nada máis. Despois haberá un ratiño para preguntas, se fai falta. Casi prefiro. Como queres? Sí. Ves? Bueno, eu, boas tardes, deille a voz aos nenos e ás nenas que traballaron comigo, un alumnado que foi de atención educativa, actualmente Valores, acabanme de dicir. Entonces traballaron comigo cando entraron no cole en primaria, para vir aquí a falar sobre a biblioteca e as bibliotecas e como libros mesturaron tamén e tal, pois preferín que foran eles quen falaran. Tuvemos solamente unha sesión, polo tanto debeu de quedar reducida sobre como 40 minutos ou algo así. O que se pretendía era pensar na biblioteca, pensar sobre a biblioteca e pensar sobre o pensamento, porque traballáramos o pensamento e entón eles recordaban de pequeniños, con 6 anos, trataran de explicar como pensaban, en que pensaban, pero como pensaban. E entón, pois, a ver agora, que xa son maiores, se seguían pensando o mismo ou cambiaran de forma de pensar, non? A biblioteca, plantexamos biblioteca en xeral, pero eles reducirona a biblioteca do centro. Supoño que porque estábamos no centro. Sei que son usuarios tamén polo menos da biblioteca pública, pero vamos, reduciron a biblioteca do centro. E ao falar de biblioteca xurdiron, entre outras cousas, libros e entón tamén falaron de libros. Bueno, o resultado así por enriba vémolo, son no grupiño son o 78% saiu que prefería ler en libros que en pantalla e o 22% que prefería ler en pantalla e non en libros. Falaron do que a biblioteca, de como usan eles a biblioteca, si eles fosen directores de biblioteca en algún momento, como lles gustaría que funcionase e que cambiarían ou que porían, e despois sobre os libros, se axudan ou non axudan a pensar e como, e sobre o pensamento. E ademais de pensar, verbalízase evidentemente o que se está pensando para poder enterarnos os demais do que pensan e nese mínimo tempo que tivemos traduciron a plástica, un debuxo, cada unha parte que lle interesou reproducir do que tiñamos falado. Uns debuxaron como pensaban, outros debuxaron como sería a súa biblioteca ideal, outros debuxaron como serían eles, como estarían eles se fosen protagonistas dun libro determinado. Creo que nada máis.
As imaxes que aparecen son deles, son moi pobres, porque, repito, é unha sesión aparentemente, aproximadamente de 40 minutos e non dou para máis. As últimas imaxes que aparecen sobre o pensamento non son deles, son collidas de tal. Pero todos os dibuixos que aparecen son deles e están relacionados con esta curta sesión que tivemos. E outra cousa, disculpas, porque aparecen por aí, eu penso que o fixen ben, pero despois apareceu mal. Por exemplo, doble interrogación nas interrogativas. Eu eliminei a primeira, pero aí volve a aparecer, e algún til que aparece por aí tamén así, que se nega a ser eliminado. Sí. Bueno, ese é o que din eles do que é a biblioteca. Evidentemente, as imaxes son imaxes da biblioteca do centro, que por aí hai xente que lle leva dedicadas moitas horas da súa vida. Isto que aparece aquí é a mascota da Biblio, diseñada hai uns anos por unha alumna, chamase Mimi, tamén lle puxeron eles o nome por votación popular, e aí está recibindo a xente que entra na biblioteca. Algúns dos nenos e nenas que participaron nesto actualmente son xa axudantes na biblioteca. A ver, este é dos dibuixos que decía o primeiro, é unha biblioteca ideal e personaxes saindo dos libros aí maravillosamente, interrelacionándose cos lectores. Porque din que, claro, que ler e interrelacionarse e meterse dentro do libro e cos personaxes xoguen, disfruten ou sufran con un mesmo. E o outro, o segundo debuxo, se representaría a esa persona, a esa nena, que é protagonista dun libro e que, claro, tamén lle gusta sair do libro e mesturarse cos que están na biblioteca ali para usala. Outros usos da Biblio. Ese ten moi claro que aí ten máis tranquilidade. Créeme, eu vivino. Si eles fosen directores de biblioteca, porían normas, aí non se ven, pero están postas normas, sí. Respeto ao material, respeto ás persoas, respeto ás instalacións, respeto a todo iso. Aí hai varios andeis de creacións propias, ese é un deles. Dos distintos cursos, dos distintos traballos, dos distintos proxectos que se van facendo e logo van quedando aí. Hai varios, ese é un. Ten moi previsor, seguramente, que como é colaborador na Biblio, en algún momento lle pedirían algo que non estaba dispoñible. Este, por exemplo, é un debuxo, según el quere representar o das rampas de accesibilidade. Moi previsores tamén, por si hai algún alérxico, pois, bueno, hai que ser respetuoso e cuidadoso, sí. Aí están moi contentos, cando len están contentos, están encantados e gustalles máis en libros que en pantalla a maioría. Estos son personaxes de libro que son dobradoiros que se fixeron na biblioteca tamén.
Esos son los top 10. A ver, imos xa ao pensamento, non? Entón sería, esta nena, por certo, é forofa de Pipi. É casualidade, pero vamos, Pipi é su ídolo de sempre. Entón explica aí como pensa, acelera ou desacelera, según... Ese di que ten moi claro que pensaba así de pequeniño e sigue pensando así agora. O que pasa é que medraron os... Sí, medraron os que fan... Non, os engranaxes non, medraron os bonecos que fan xirar os engrenaxes, sí. Este pretendía representar un ordenador con distintas teclas e o programa antivirus, en principio eu pensei que sería, pois, eso, para eliminar erros ou... Pero non. O programa antivirus foi moi claro e dixo que era para eliminar as persoas que queren que pense de diferente maneira como el pensa. Non quere que ninguén interfira no seu pensamento. Sí, bueno, Clara Kandinsky. Son 9 formas diferentes de pensar e cada un ten a súa, e supoño que a hora de, o que decía antes Javier, de programar, de organizar, debemos ter en conta como pensa cada un para facernos entender ou entendelos tamén. E nada máis. Moitas gracias, Nita. Moi ben. Jesús, te lo activamos, ¿verdad? Presentación pequeniña, pero bueno. Queres pasar? Non, ten tres imaxes. Bueno, boa tarde. Antes de comenzar, dúas confesións persoais, aínda que non sei se son moi relevantes, pero bueno, a primeira ten que ver coa ausencia de Carmen, que para nós é máis que unha compañeira. Bueno, pois Carmen é amiga, é irmán, é maestra, bueno, é moitas cousas. Bueno, estamos os tres aquí presentes e imagino que moitos de vós, sobre todo os que a coñecedes, pois estamos así baixo o impacto da súa pérdida. Bueno, pois dende aquí queremos acompañarla no seu dolor. Bueno, esta é unha maneira tamén de estar con ela, aínda que non podemos sustituíla, ni moito menos, pero bueno, é un xesto de cariño pola nosa parte. Por outra parte, é curioso porque eu levo moitos anos, penso que case que todos os encontros de bibliotecas estando aí onde estades vos. E a verdade é que é unha perspectiva curiosa estar neste outro lado. Tamén isto, de feito, é un asunto bastante filosófico, porque unha das gracias que ten a filosofía é que xoga moito co cambio de perspectiva. Entón, para min, este cambio de perspectiva é interesante, non? Eu que soy estar aí máis ben ao fondo, onde está a xente interesante, ás veces moi atento, ás veces combatendo o sono, que ás veces ocurre, non? E, bueno, teño que confesarvos que vistos desde aquí dades un pouco de medo. Pero, bueno, suporei que sodes boa xente e que nos miraredes con bondade. Ben, eu quería falar moi pouquiño, aparte de porque non teño moito tempo, porque me parece que está ben, e que o mellor sería que falarades vos o que se poida.
Na historia da filosofía para nenos, quería poñerle rostro, dalle, por favor, simplemente non é que sexa especialmente mitómano, nin me parece que sexa moi relevante, pero creo que está ben poñerle rostro ás persoas que fixeron isto, que son Matthew Lipman e Ann Sharp, que desgraciadamente os dous xa están mortos, pero penso que nos deixaron unha obra fantástica que para moitos de nós, e seguramente para moitos de vos que estades por aí, pois é unha aportación espectacular. Eu non podo concebir a miña labor educativa neste momento sen o programa de filosofía para nenos. É dicir, de feito, non sabería traballar na escola se non traballara deste xeito, porque non me imagino neste momento poder traballar de outro xeito, non? Entón, bueno, todos os que estamos aquí seguramente temos o vínculo común de que traballamos en torno á biblioteca, seguramente todos temos os mesmos problemas aos que aludía Miguel tamén na súa intervención, non? Que como facemos para que a rapazada lea, non? Como facemos para crear paixón, ou como facemos para crear interese, non? E realmente non existen fórmulas máxicas, todos andamos dando voltas, procurando facer as cousas agradables, atractivas. Gustoume moito o que dixo Miguel de agardar polo libro de cada quen, non? Eu penso que todos temos os nosos libros que nos atraparon no seu momento, non? Entón, o libro que me atrapou a min nesta historia é este que tedes aquí, La filosofía en el aula, de Matthew Lipman. Eu recomendaría a vos que se tendes curiosidade por entender de que vai isto, o lerades. Non é un libro de filosofía no que se fale de autores, de Kant, de Hegel, de Descartes, destas cousas. É realmente unha síntese preciosa do plantexamento e da proposta de Lipman, de como traballar o pensamento na aula. Xa sabedes que toda esta historia comenzou cando Lipman, que era profesor na Universidade de Columbia, deuse conta de que os alumnos universitarios argumentaban moi mal, non sabían facer un texto argumentativo mínimamente decente. Entón, el pensou que a filosofía podería proporcionar as ferramentas básicas para que a xente, o alumnado que tiña el, que eran universitarios, pois poidera progresar nestas habilidades de argumentación, non? E pensou, moi ben pensado, que se isto comenzaba dende a infancia, pois moito mellor, e así naceu o programa de filosofía para nenos. Di bastantes cousas importantes, eu anotei así 2 ou 3 nada máis, sobre o vínculo que hai entre a linguaxe e o pensamento. Realmente, aínda non sabemos con precisión, seguramente os neurocientíficos nos dirán en algún momento cal é o vínculo entre o pensamento e a linguaxe, pero sí que experimentalmente, no que coñecemos na práctica cotián, dámonos conta de que hai un vínculo moi estreito entre pensamento e linguaxe. En a medida que un se enriquecese outro e viceversa. Entón, para Lipman é moi importante abandonar os libros de texto usuais, porque pensa que os libros de texto usuais son como se o saber estivera aí conxelado, definido, precisamente marcado, e para ele eso non ten interés ningún. Para Lipman é moi importante, é moito máis importante, porque axuda a desencadear a pregunta un texto narrativo. É dicir, para Lipman é moito máis suxestivo un texto narrativo. E, de feito, os materiais básicos do programa de Lipman son uns libros que chaman novelas, que non son técnicamente novelas, pero que son textos narrativos. E, de feito, me parece que é moi importante, e creo que unha das aportacións fundamentais do programa de Lipman é que, a partir de textos narrativos, non só dos que propone o programa, que son textos directamente pensados para traballar dun determinado xeito, sino textos narrativos calesquera, de literatura, do que sexa, evidentemente da arte, dos contos, dos mitos, pero penso que unha das grandes vantaxes que propón e que nos dá o programa de Lipman é que se pode traballar
o pensamento fenomenalmente ben a partir das narracións, porque todos os humanos, dende que existimos como especie, encántanos escoitar historias e encántanos contar historias. Entón, as historias son un vehículo fantástico para desencadenar o pensamento, non? E sen termos posto de acordo, doume conta que realmente hai unha liña conductora moi poderosa que é a da pregunta. Eu penso que se houbera que sintetizar así nunha frase cal sería a característica fundamental do programa de Lippmann, sería que realmente é unha auténtica pedagogía da pregunta. Entón, quería facer simplemente alguna consideración moi breve sobre a importancia das preguntas, non? Realmente penso que non somos conscientes suficientemente do potencial e do poderío que ten a pregunta. Realmente, se nos paramos a pensar, a pregunta é a chave básica do pensamento, a chave básica do coñecemento. O sea, realmente todo o que sabemos neste momento, todo o que se ten desenvolvido o coñecemento, a ciencia, a tecnoloxía, todo eso existe porque alguén nun momento dado se fixo unha pregunta. E realmente a calidade do pensamento está íntimamente vencellada á calidade da pregunta. Entón, claro, aquí ven a pregunta. Se isto é verdade, e se é tan importante, e se é tan relevante o valor da pregunta, pois, por que non lle damos máis importancia á pregunta? Por que non lle damos máis espazo nos centros educativos, na nosa actividade? Por que non lle damos máis importancia e máis espazo á pregunta, non? Pois esa é un pouco a proposta de Lippmann, non? A proposta de Lippmann é que ten que ser a pregunta o motor básico do traballo na aula. Xa sabedes que dentro da terminoloxía do programa de Lippmann a utopía sería que a aula, o grupo, se constituíse nunha comunidade de investigación, non? É dicir, un grupo de persoas que en pé de igualdade investigan xuntas. E investigan xuntas dialóxicamente a partir de preguntas. É dicir, só se pode traballar a partir de preguntas. Hai unha frase destas así motivadoras que di que o ollo durme ata que a mente non o desperta cunha pregunta, non? É dicir, normalmente o entendemento está en stand-by e só cando atopamos unha pregunta poderosa pois é cando empeza a desencadenarse o proceso, non? E, dende logo, o ámbito da literatura, o ámbito da ficción, é un ámbito fantástico para desenvolver estas habilidades, non? Carmen e máis eu temos o costume de intercambiar aforismos, gustannos moito os aforismos. De feito, hai pouco compartimos un de Jorge Wagensberg, supoño que o ledes algunha vez por aí, e di unha cousa que me parece moi apropiada para estas cousas. Di, todo o real é pensable, e esa é a hipótese da ciencia, non? Pero todo o pensable non ten por que ser real, que esa é a hipótese da literatura. Logo, a imaginación é máis grande que a realidade inteira, que esa é a tese científico-literaria. É dicir, a imaginación que se pon de manifesto nos textos narrativos abrangue toda a realidade e moito máis que a realidade. Entón, proporciona un espazo de xogo para o pensamento que é verdadeiramente espectacular. Lippmann pregunta nun momento dado do seu libro que tendes aí por que leen os rapaces, non? A súa resposta é bastante sinxela. Di que os rapaces leen porque buscan significado. Significado non só no sentido literal, semántico do termo, sino significado como sentido, non? Se os rapaces, igual que nós, buscan sentido no que leen. E se non o atopan, deixan de ler, que é unha cousa perfectamente normal e perfectamente saudable, o mesmo que facemos nós, non?
E que clase de significado, que clase de sentido buscan? Pois o sentido e o significado que é relevante para as súas vidas, igual que o facemos nós. É dicir, no ámbito da literatura buscamos eso que pode ser significativo para as nosas vidas, para a nosa experiencia, e en virtud deso facemos as preguntas correspondentes, non? Porque a narrativa ten a virtualidade de que posibilita o bo da imaginación. Entón non temos os límites estrictos de ter que aternos ás reglas da lógica convencional, senón que podemos voar libremente, non? Desgraciadamente, no sistema educativo hai esta especie de non sei como decir, de trayectoria no asunto das preguntas, non? A xente que traballa en infantil asiste a unha verdadeira catarata de preguntas. Esa capacidade vai, desgraciadamente, diminuindo co paso do tempo, non? En secundaria, e especialmente en bacharelato, ser capaz de que a xente faga preguntas é complicado, porque a xente xa como que perdeu a capacidade ou perdeu a esperanza. Entón, penso que está moi ben aproveitar todas as posibilidades que brinda a narrativa para recuperar este desexo de pregunta, non? Simplemente vou vos ler dous pequenos fragmentiños de como a partir da literatura pódese traballar as preguntas. Hai un texto que utilizamos en bacharelato, é unha novela dunha autora danesa que se chama Janne Teller, non sei se a coñecedes, que se titula Nada. É un libro duro, pero é un libro potente e que dá moito que pensar. E para que vexades como vai a cousa, o libro comeza así. Nada importa. Hai moito que o sei. Así que non paga pena facer nada. Isto veño de descubrilo. Isto é a declaración que fai un rapaz que se chama Pierre Anton, que un día está na clase, levántase, fai esta declaración formal e abandona a aula e se sube a un árbore. E di que non vai baixar de aí porque, total, non ten sentido a vida e non ten sentido facer nada porque todo está abocado ao fracaso e que todo é absurdo. É un rapaz de 12 anos. Entón, claro, os seus compañeros ao principio están un pouco abrallados pensando, bueno, que está facendo? Pero cando se dan conta de que sigue na árbore e que non baixa, pois empezan a pensar que teñen que facer algo. Primeiro pensan facer as cousas polas bravas e tirarle pedras e tal, a ver se baixa, pero visto que non baixa, deciden que teñen que encontrar a maneira de convencelo para que baixe da árbore. E a maneira de convencerlo para que baixe da árbore é amosarlle que realmente sí que hai cousas que teñen sentido. E toda a novela pois, é a aventura dos seus compañeros para atopar sentido, non? Para encontrar sentido e para amosarle ao seu compañero que está subido na árbore que ten que baixar porque efectivamente hai sentido, non? Sabedes que a partir de aí pois, se pode facer montóns, cantidades enormes de preguntas, non? Lín non sei onde, non sei se é verdade ou non, pero bueno, se non é verdade, ben o caso que nalgúnas grandes empresas de Alemania hai un cargo de responsabilidade que non só é unha persona, sino que é un equipo. Vou non ler en alemán, perdoademe se alguén fala alemán, sinto moito. Chámase Director Grundsatzfragen, que traducido ao cristiano quere decir o director das preguntas fundamentais. É dicir, que no medio das grandes empresas hai un departamento que ten como función facer as preguntas fundamentais. Entón, bueno, quería rematar simplemente estas cousiñas que estou vos contando, pois facendo a proposta de que imaxinedes si en cada un dos vosos centros a biblioteca pudiese convertirse neste centro ou neste departamento de preguntas fundamentais, pois que preguntas formularíamos, non? Que preguntas formularíades? E seguramente a partir de aí pois habería unha vía de traballo ben interesante. Moitas grazas.